Hola, hola, que tal, como estades? Bueno, hoxe o noso último programa da tempada, ata despois xa de verán. E hoxe teño por aquí a Adri comigo, como sempre. Que tal estás, Adri? Pois ben, fantásticamente. Un segundo, perdóname. Sí, perdón. Ahora está perfecto. Ahora está perfecto. Esto de estar pluriempleado. Muy ben. Hoxe un pouco canso, porque non parei. Pero ben. Viñámoslo dicindo que isto, claro, vamos a aproveitar que o último programa para facer así un pouco, falar un pouco de, sí. de lo que hai detrás das cámaras. Ah, vale. Antes dos programas, para que non nos saiba, facemos probas de son e falamos de bueno, que comemos para probar. Hoxe comín pementos de Padrón. A xente de Herbón que cultiva os pementos, deixadelle de votar o que lle estades votando. Picáronme todos e cada un deles. Levo un día moi malo. Comín a prisa, picoume todo. No ximnasio, oxe, había moita xente. Estaba moi agobiado. Todo mal, oxe. E despois a rep, porque tuvemos, que xa verás, que xa che contarei, vale. Pero tuvemos un pequeno problema técnico cos micros, que me encanta, que me levo moi ben con eles. Pero eso foi para que mos trouxeras aquí a plató comigo. Sabes? Igual estaba todo pensado. Estaba todo pensado. Todo calculadísimo. Igual fun eu que vos fixen algo por aí nos micros, pero bueno. Pois eu iba a che contar que, bueno, no meu caso, vernos moi ben. A verdad, pero o único que estou un pouco triste polo feito de que sexa o noso último programa da temporada. Da temporada. Último programa e ademais cunha baixa moi importante hoxe, que é Conchi, Conchi. Hoxe volve a faltarnos Conchi. Por favor, volve. Conchi é como un leprecaun ao fondo do arco iris, non? O sea, está ao fondo do arco da abella e sale para facer as reportaxes e bailar e brincar. Pero claro, é unha muller que non para. Con ideas moi chulas, ela mesma foi a que nos dixo que a ver se levábamos o programa fora, ahora que verá un... Efectivamente, claro, pois pues está por aí picando pedra, traballando na xogueta, como dice ela. Non vai ser posible de sacar o programa fora, xa estamos a moitas cousas. Conchi, eu quero te moito, pero non, hai que descansar un pouquiño. Que dice Cris, que pena. Un alivio tamén, unha praia, non sei, un paseo por polo monte, un respirar, si ou non? A ver, si, sí, douche razón, pero a min gustame máis o plan como fixo Conchi, porque Conchi dixo, eu vou ir á praia e ao mesmo tempo vou facer o meu traballiño, sabes? Eu son máis deso. Entonces, hoxe realmente o que imos a ver é unha reportaxe que foi facer Conchi, aínda que non... Sí, que ben fiado, que ben fiado, Cris. Aínda que en Ourense me diredes que non hai praia, pero sí que hai area. Entonces, vamos ver o reportaxe e logo comento vos a quen teño hoxe comigo na mesa, vale? Ai, xentiña, que ven o veranito. Aquí teño a Arenita. Ai, pero non é para descansar, senón para vir a latricar un pouquiño aquí no volei praia en Ourense. Que o mellor, creo que vou decidir pasar aquí o verán, neste arenero. Non é un arenero para gatos, Miquel, que tal? Ben. Contame un pouquiño, porque me acaba de dicir Elena que ti sei que vives aquí. Tes algún casetón? Tes aquí un chabolo xa montado e sales e entras cando che dá a gana? Ou como é o tema? Non, é que eu entreno todos os días menos o luns 4 horas. Iso é muchísimo. Bueno, xa. Pero por que ese enganche? A ver, contame. Pois é que é bastante enganchadizo. Entón, como quero ser bastante bastante bo, entreno moito. Por que? Pídenolo corpo, verdad? Ah, que sí, é como a canción de Ana Quiro, que non saberedes quen é, porque xa foi dos meus tempiños. Pídechas o corpo, neniña. Entón é que o deporte, o voleibol, o pido o corpo. Sí. Botádolo en falta se non podedes ao mellor entrenar, nin nada, vindes igual. Sí. Bueno, deixo que vayades a entrenar, vale, porque latricar teño que latricar, eu, a que sí. Claro, é a miña función, o micrófono. Cale o enganche que tedes realmente para que vos entredes por esa porta, vos arrebocalletes na terra, na area, esteades tantas horas frío, neve, faga calor, cale o enganche? Pois os logros que podamos facer, porque normalmente ao empezar o ano, o noso entrenador, Alex, nos dice cale o vos obxectivo para este ano. Entonces nosotros, por exemplo, son ganar campeonatos de España, algunos ahora están con la, posiblemente vayan con la selección española. Pues téndolos de referencia tamén. Es mi hermano. Ah, mira, ves, hai orgullo, hai unha camiseta con nombre. Alex, identificarse. Hola. Cartel aí, que lle poñemos, a ver. Todo terreno, igual que Elena. Sí, un pouco, sí.
Dádelo todo, onde tendes o chaval o que dormides aí, Kiko, que traballades. Tío, eu creo que é a figura que máis lembro en Oira, máis que as piscinas e o campo de fútbol. Bueno, tú aquí, no volei praia. Por suerte, temos moitos rapaces de todas as idades, entonces botamos moito tempo aquí involucrados, moito tempo, sí. Sí, pero habrá xente mellor que diga, bueno, outras escolas, monitores, que digan, este ano remato. Vos, a continuidade téndela aí a tope, a forza tamén, sí, vese vos as ganas. As temporadas de vole e praia son anuais, o sea, de ano a ano, non hai un período estrictamente de descanso. Hai unha pretemporada, pero non claro. Coincide exactamente a pretemporada profesional que a pretemporada dos cativos co colegio. Entón, a temporada nosa é todo ano. Teñen un descanso planificado para que os corpos se recuperen e as mentes tamén descansen, pero digamos que non hai un parón total para que tamén os rapaces poidan estar enganchados facendo o deporte que lles gusta sempre que eles o desexan. Dádelo todo, porque prácticamente moita da vosa vida está invertida aquí no clube. Bueno, pero é unha boa inversión, sí. Hombre. Que contarías? Se tuveses que dicir así unha palabra de emoción do que che isto dá a ti, ¿cuál sería la palabra? Esto es muy gratificante, porque vas viendo que la gente va evolucionando, empiezan desde pequeñitos, vas viendo cómo van avanzando, cómo se van comprometiendo, cómo van creando equipo, y al final, luego, pues poquito a poco van llegando resultados, y la verdad, ese proceso y acompañar a los peques en ese proceso es muy gratificante. Contábamos, nenos, que aquí estades todo ano. Claro. Neve, chova, fa calor, é que non hai catarros, non existen aquí. Contame así aquí un poquinho ese ambientillo de saúde que se vive gracias ao vole e praia. Pues nosotros entrenamos todo el año, invierno y verano, con normalidad y con mucha ilusión. Los peques, nada, pues si en invierno nos abrigamos un poquito más y en verano pues con un poquito menos de ropa. E como poden vir petar as vosas portas? Que idades, que grupiños tendes? Pues mira, lo bueno del vóley playa es que es un deporte que puede empezarse desde los 6, 7 años, pero es que se puede practicar hasta los 50, 55, o sea, realmente... Tenda collo aí na idade, xa de calamba. Y más. Calentaduras volando aí, flopa. No, realmente es un deporte que permite alargar mucho la vida de los deportistas, porque al realizarse en arena y es muy bueno y muy completo. Es que desde que me descalcé estoy encantada, eu non me vou daqui, qué gustito, es verdad. Sí, es genial, la verdad. Bueno, aunque estuviera húmeda, tamén ten despois arreglándote secando, sí, non hai problema. Nada, para nada. Mira, contame, que tal ti aquí no volei? Pois moi ben, levo uns poucos meses aquí, pero moi ben. E contame, decías que isto non remata como o curso, isto continua por verano. Claro. E que poden vir nenos, nenas? O quen quera, a poder ser menores de 12 anos. Claro, al follón, que mola. Claro. Aquí a xogar toda a mañá. Eso sí, mira, dilles que se fai sol, aire, vento, bueno, ahora vengo bo tempo, non hai problema. Sí. Trucos, Juni, trucos que tendes, que xa viña ali o grifo que se abre de vez en cando para refrescarse. Pero agora que a area está moi caliente, moi quente, pois utilizamos os escarpins. Ai, non ides con isto? Non. Con isto a pelo, isto non pensades que é un calzado especial, son os pés de Juni. Contame, Elena, por aí, que sei que estiveste xa o segundo ano, que estades aí moi preto do campeonato de España, é verdad? Contademe vos un pouquiño. Sí, durante 2 años consecutivos estuvimos semifinalistas en el campeonato de España e este año creo que podemos conseguir medalla e quedar na cima del podio. Sí, estades con ganas ou como vedes? Home, moitas ganas, estamos preparando duramente os entrenamentos, os adestramentos, para tratar de chegar ata o noso objetivo. Canto podedes adestrar, entrenar, canto? Canto lle dades aquí vos, que pois, xa estamos a un nivel de altura? Nunha semana facemos 4 adestramentos, despois os fines de semana normalmente temos algún campeonato. O sea, que andade sempre é compaxinado cos estudios, que tamén os tendes ben atendidos. Sí. Bueno, por este lado podo dicir que coñezo que sí, e por aquí tamén, verdad? Sí, sí, sí. Porque isto alivia bastante, ou mellor, os nervios ou o agotamento que causa o sistema educativo? Un pouquiño, sí. Porque claro que libera. Desconectas. Totalmente. Venga, tú dime, a ver, así unha clase rápida. Lo primero es con tu mano dominante encima de la izquierda, y luego cerrar con los dedos gordos, haciendo que aquí se forme una plataforma. Ah. Entonces se le tiene que dar con esta parte. Ok. Entonces, luego hay que, como nos suele explicar cuando empezamos, y los que empiezan es, llevas aquí una bandeja de sopa, entonces no, si haces así se cae la sopa, entonces hay que
a darle abajo. Ah, bo, a min vai me cara papa toda, me parece, pero bueno. E así xa me chegue ese paso hoxe. Sí. Sí. Vale. Porque eu creo que o cerebro que pode arder o meu. Tamén parece moi fácil, sí. Pero no. Al final te tienes que acostumbrar porque muchas veces, aunque inconscientemente le vas a dar así por el cansancio. Claro, xa non te acordas da pota. Claro, da pota da sopa non te acordas. Final, salvo despois para comela. Al final hai que entrenar mucho para que sean movimientos involuntarios, por así decirlo. Claro, máis naturales. Mira, o que vou facer, como xa me gusta andar por aquí, xa vou deixar o micrófono e vou a darlle. Axa vale. Plato, non axa plato de sopa. Vai gustar isto, isto ten que ser super divertido. Bueno, caeume a sopa varias veces, eh? Sí. Sí. Pero bueno, para ser primer contacto está bien. Tiño forza, verdad? Sí. Comín un buchuletón hoxe, notase. Bueno, imos dicir ya xentiña de maniotas que teñan feliz verán. Aunque vos continuades aquí sen parar, eu vou me quedar aquí con eles. Xa vos digo, vou pasar o verán aquí no arenero. Claro que sí. Mira, que vades a facer? Alguna cousa especial que tendes como grito de guerra ou...? Sí, máis ou menos, un grito así de... ¡Molinchi! Sí, sí, de animación. Sí. Sí. Bueno, pois vámoslo compartir con maniotas, parece vos. Deixe vos o micro, sí. Veña, quen ten aí a voz máis potente? Ele, talla aí. ¡Un, dos, tres! ¡Ourense Boli Praia! ¡Ourense Boli Praia! Cris, eu despois de ver esta reportaxe estou modo playa xa. Encántame. Solo teño un par de apuntes, porque eu, claro, collín as que tiña aquí de hoxe. Oye, o das gafas de sol chulísimas con ese flow, ven dado polo deporte ou é que xa as traía desde casa? Porque conto vos, hoxe temos aquí aos chicos de volei praia, do Club Ourense Volei Praia. Contestadelle primeiro se queredes e logo presento vos, ainda que xa saían todos na reportaxe realmente. Si, sí, eu filtreinos aí coa realización. Pues nada, la verdad es que ter protección solar nos ollos é moi importante porque estamos moito tempo ao aire libre, incluso aínda que adestramos en inverno e en inverno tamén é importante protexer os ollos. Entón, pois as gafas teñen flow, pero porque ao final teñen que ser moi cómodas. Claro, cumplen unha función, ¿no? Claro, sí, sí. Son molonas, pero ademais protexen, que é realmente o máis importante. Pois eso, xa Adrián xa se nos adiantou, temos por aquí a Elena. Encantada. Temos a Víctor tamén, hola. Hola. E temos a eles dous que son irmáns, Eleaus, perdón, ele Miquel e Eleaus. Hola. Hola chicos, que tal, como estades? Moi ben. Moi ben, sí. Preparados aquí para a entrevista. Eu teño unha petición que xa vou facer aos meus compañeiros antes de nada. Encantaríame que preparades unha sección con todos os truquis que lle dan en todos os deportes a Conchi. Son moi fan, de porque verdade. Me parece a parte máis chula. Encántame, o sea, é chulísimo. A min esas cousas non me pasan. O sea, Conchi ten esa maxia que atrae, atrae consellos. Tamén che digo unha cousa, ahora entendo porque me salía tan mal xogar o volei a min, porque a min o da bandeixa, o sea, eu non levaba bandeixa nin nada, o sea, iba a darlle como entrara. Ahora ten todo sentido, eh? Os trucos de Conchi son meme, graciosos, pero aparte axudan. Conchi tips. Conchi tips, vamos a chamar así a sección. Porque de feito, unha das cousas que estábamos comentando antes de empezar, que me dicía xusto Elena, era que o Club Ourense Volei Praia é un dos máis antigos, non? Sí, efectivamente, o Club Ourense Volei Praia é un dos máis antigos de Galicia. Naceu xa no ano 2007 e dende entón, pois, estamos practicando volei praia todo día, todo ano, en todo momento. É unha das persoas que leva moito tempo con vos, non dende 2007, porque aínda é pequeniño, pero bueno, Miquel, canto tempo levas no clube? Eu levo este verán cumplo 6 años. Con cantos anos empezaches entonces? Porque para que fagan 6... Eu empecé a xogar voleibol con 4 anos. E como foi eso? Que che chamou a atención? Ou como conheciches o volei? Pois a verdade é que viña das piscinas de Oira, entón pasamos co meu pai e o vimos e probamos e entón enganchámonos e non paramos. Os dous, tanto ti como teu irmão? Sí.
E de que te acordas? Porque claro, tú fuches un dos que empezou máis pequeniño, porque como dicían na reportaxe, máis ou menos con 5 ou 6 aniños, pero bueno, 4 xa fuches dos primeiros. De que te lembras de cando empezaches? Que che comentaban? A parte de eso da bandeixa de sopa, algún consellinho, algo que nos poidas dar? Pois a verdade é que non me acordo moi ben, pero sí que dábanme bastantes consellos e axudábanme moito. Eu diría que controláramos a pelota sen darlle sen controlando porque a superficie dos brazos ten que estar firme como unha tabla. Vale. Pois xa se apuntámolo tamén, vale, co de Conchi. No teu caso, Aus, como foi? Non sei se te lembras eso ou se dalgún consello que che deran os teus adestradores ou neste caso de axudarlle o teu irmão, a Miquel. Pois eu da primeira cousa que me lembro é de que cando cheguei, Elena ensinoume a tocar de brazos e díxome que ela tamén é zurda. Entón foi unha das cousas que axudoume a meterme aquí no clube. Un consello que daría eu sería o de tratar de ter sempre unha posición baixa, coas pernas abertas, para estar máis equilibrado e chegar a todas as bolas. En este deporte, o sea, no volei praia, comentábanos agora que eres zurdo, influe para algo? Sí, eu penso que o de ser zurdo é unha vantaxe bastante importante porque é algo que o rival non adoita esperarse. Claro, moi ben. E no teu caso, Víctor, contanos un pouco que nos dirías, que lle dirías a unha persoa, a un neno ou, bueno, xa adulto, que quere comezar no volei, que lle aconsellarías? Pois que o disfrute o máximo posible, que ao fin e ao cabo é un deporte precioso, sobre todo cando entrenas con adestradores de tanto nivel, bueno, cos mellores consellos e a disfrutar. O volei praia é o que ten, enséñache sobre valores e pode enseñar moitos consellos. Que nos dices tú, Elena? Telos ben... Están todos ben preparadiños, están ben adestrados, falan todos moi ben. Bueno, eu creo que sinto, que o sinten. Barren pa si... casa, Bueno... Non, pero bueno, eu sí que creo que no club hai un moi bo ambiente, e iso ao final pues, transmítese duns a outros, e os maiores pues, tamén ensinan os pequenos, e vanlle transmitindo pues, as súas vivenzas, as súas aprendizaxes. E eu creo que iso é algo moi positivo e que fai que a xente pues, este moi a gusto no clube. Eu teño unha pregunta, non sei, lanzo así un pouco en xeral, contéstame que irades ou que pensedes, non sei se o feito de que sexa en area, de asocialo pois isto ás boas vibras, que si sol, playa, no, festa, eu vexo moi, eso influe no ambiente que tendes, no bo rollo que tendes, pensades que pode ter algo que ver? Eu creo que o bo ambiente o crea a xente, máis que outras cousas, a verdade é que temos moita sorte nese sentido. Así que animo a toda a xente que poida encaixar neste bo ambiente, nesta gran familia que cada vez é máis grande, non? Pero eu sinto como unha familia, pois que se anime a participar. Eu teño que decir unha cousa con respecto a eso, perdón por interrumpir. Nada. O ambiente, o bo rollo, ten que estar maravilloso, pero que ademais, o sea, tú pasas por ali e danche unhas ganas de poñerte a xogar, de tirarte ali. Eu entrenaba ali ao lado, en Oira, e cando chega o calor, a Oira sube esa humedade, ese horror, e eu, claro, eu sufrí ali moitísimo, o sea, eso era un agobio, e de repente miraba para detrás, vía o arenero aí, dicía, guau, que vemos estamos pasar. Igual estaban sufrindo tamén coa calor, e entrenando, pero dixen, que bo rollo, que divertido, eu quero tamén, porque non estou aí. Ten que influir, Home, a mí non me pinta que sí, porque de feito, claro, unha das cousas, o sea, tendes unha temporada que dura o ano inteiro, realmente. Comentábanos que vos deixan descansos, obviamente. Como é o feito de entrenar pois en area, en inverno, cando chove, cando fai frío? Notas a diferencia da area cando está mollada, cando non? Como é a sensación? Sí, notas bastante, porque ao final, cando estás mollado, a area pegas no corpo e ao final molesta moito. O estar mollado como que estás máis cansado e agotado. Como que pesas máis tú tamén, parece, non? Sí. E unha das cousas que eu tiña curiosidade, cando xogades fora, non sei se hai distintos tipos de area, por así dicilo, o sea, refírome. Notades diferencia entre unha pista e outra? Eso notase ou non se nota nada? Sí, é que a nosa area é moi boa e está moi limpa.
Por exemplo, a arena de Riazor ou de Rianzo ou de Rianxo ten un montón de conchas e pincha un montón, que aunque faga 30 grados teñes que ir cos escarpines para non pincharte. Contademe unha cousa, cales son aos, por exemplo, cales son os principais obxectivos que tendes agora? Porque sei que está aí o ladiño, o campeonato de España. Contademe como estades preparando. En realidade temos obxectivos para todo o ano, pero tamén moitos centrados no verán. Por exemplo, sobre todo do campeonato de España de clubes, queremos quedar nunha boa posición porque xa estamos moi preto, levamos preparando todo o ano. Pero tamén o nivel autonómico, quedar de primeiros a poder ser. E tamén outros máis persoais, como por exemplo as seleccións ou outras ideas que teñen os xogadores. No teu caso, Víctor, tamén estades aí por ese campeonato de España. O sea, estades os dous. Sí, nós vamos ir neste caso a Castilla-La Mancha como equipo, bueno, intentar conseguir medallas ou a mellor clasificación posible, pero vamos, temos bastantes expectativas. E no caso dos peques tamén me comentabas que tamén están a un nivel moi bo. Sí, la verdad é que todos os rapaces están a moi bo nivel. Sí que me gustaría enfatizar que obviamente aquí pues, temos a unha parte dos mellores, non? Non están todos, obviamente, porque hai moitísima xente que quería vir aquí, que se pelearan por vir, pero o espacio era limitado. Pero sí que é certo que nos, dende o clube, intentamos que cada un establezca os seus obxectivos e intente cumplirlos. E, polo tanto, cumplir ese obxectivo pues, xa é un logro, realmente. A parte dos logros de club, a parte dos logros de equipo, a parte... Bueno, pues de logros, os logros individuais son importantes e ao final pois eu creo que é moi gratificante, ¿no? Traballar algo para logo poder para luego ver ese resultado. Sí. E realmente, porque eles son todos moi noviños, e o feito de que nos comentaban que entrenan pois uns 4 días a semana, a maiores esas boas notas, ese rendemento, pensas que influe de alguna maneira, que ten algo que ver? Eu creo que o deporte ten que axudarte a ser mellor estudante. Eu vivino así. Creo, eso tamén intentamos transmitir yo a eles, que é imprescindible. Se ao final facer un deporte ten que servir para ser máis organizado, para ser mellor nos estudos, para ser mellor na casa, ser mellor en xeral na vida. E nos estudos, por suposto, porque ao final hai tempo para todo. Sí, de feito, esa é unha das conclusións coa que nos estamos quedando, penso, Adri, verdad? Ao longo de toda esta temporada, con todos os rapaces que nos viñeron, todos coinciden no mesmo. Sempre, sempre. Que dá igual cal sexa o deporte, é como todo mundo coincide en que a cabeza como que se tranquiliza, se calma, ves as cousas de outra maneira, xa sexa un deporte de equipo ou un deporte individual, aportache cousas que podes aplicar nos estudos, no día a día, está moi guai. O sea que, bueno, está claro que deporte, sempre. Sempre. Agora que chega o verán, entonces, e que sabemos que vos vades seguir aí en Oira, nesa area, que lle dicimos a calquera que se queira animar? En verán tendes aberto... Sí, o prazo de inscripción está aberto durante todo o ano, especialmente en verán, porque é un momento pues, no, que moita xente está de vacacións e, polo tanto, pues, ten máis tempo pues, para poder vir e disfrutar. Así que animamos a todo o mundo que veña. Como xa dicíamos na entrevista, realmente poden comenzar nenos dende 6-7 anos ata maiores. Así que se alguén o está pensando, eu animo a que veña a probar, porque se proba, queda. Se proba, seguro que engancha. Sí. O sea, o que está claro nesta mesa é que todos vos enganchastes moi cedo e... Pois deixamos aí a mensaxe, entonces, para nada, calquera que queira ir probar o volei praia, e a ver se nos animamos, non? Seguimos probar, non? Pois anotamos outro para a lista. A min este, eu teño unha espiniña clavada con este precisamente porque se me daba fatal, pero fatal, fatal, fatal. Entonces quero resarcirme un pouco e aprender. Si temos nivel aquí como temos, pois oye, mellor que mellor. Vale, pois aí o deixamos entonces. Nada, moitísimas gracias por vir, moitísimas gracias por contarnos todo isto tan interesante. Esperamos poder pasarnos no verán, ou senón contar con vos para a tempada que ven. Estupendo, encantados de venir, moitísimas gracias por invitarnos e esperamos vos na praia. Aí queda dito, Adri.
Bueno, agora entonces imos continuar, neste caso precisamente imos continuar con Adri, que foi facer esa entrevista, que nos estaba dicindo que houve aí un pequeno problemiña. Unha cousiña, un detalle técnico que se perdeu a metade da entrevista, pero non pasa nada, non hai nada que non teña solución. A ver, tamén se digo que se non lo chegas a dicir, podía parecer que o fixéramos a posto. Sí, pero eu sei, no. Eu levo toda a tarde coa cabeza baixa dicindo, Dios, por que? Por que a min? Pero bueno, todo ten solución. Vámonos solucionar agora nun anaquiño, pero primeiro, habrá que vela, no? O que vale. Sí que temos. Vale, pois ímola ver entonces. Ímola ver e logo comentámola. Oye, pois que tarde genial. Maravillosa quedou, Tarde o sol e a sombra, aquí, ao redor do Estadio do Couto, este maravilloso estadio que para gravar planos igual é un pouco complicado, pero, oye, reformado recentemente, así con moitas cousiñas que agora preguntaré porque teño aquí comigo a dous expertos na materia, porque hoxe viñemos hasta o Estadio do Couto para falar con Fondo Vermello. Pero antes de nada, quen é Fondo Vermello? Quenes sodes? Bueno, eu son Martín López Rois, un dos fundadores, e aquí a mi dereita, meu compañeiro. Sí, pois somos, nada, dous rapaces que nun día xa nos levaramos, xa éramos amigos polas redes sociais, pero un día Martín decidiu crear Fondo Vermello, tivo a idea, eu nun principio xa dixe, non estaba moi seguro, pero a medida que pasaban os días e o medo a que outros rapaces nos adiantaran, pois finalmente rematamos creando este proxecto. Claro, porque isto acaba de empezar, ai non moito, cando empezastes vos? Creo, se non recordo mal, o 13 de xaneiro, decidín lanzarme, falei con Miguel e eso, aí dende case 6 meses traballando neste humilde proxecto. E como vos está acollendo esta iniciativa? A xente, como está indo esta primeira tempada? Hasta logo. Sí. Gracias. Pois a verdade non nos podemos queixar, porque está tendo un recibimento brutal, a xente está contenta, fálanos, felicítanos. Eu creo eso, pois, de momento para o que Ourense, tanto o clube como a propia cidade e a categoría, eu creo que son números bastante bons e seguimos medrando. E que vos di a xente? Que vos transmite? Ilusión, principalmente ilusión. A xente invítanos a seguir, convídanos a seguir traballando niste proxecto e nos encantadísimos. E que vos fixo empezar con isto? Que vos move? Evidentemente entendo que a pasión por un clube, pero como se vos dá isto por este clube? A ver, que nos últimos anos tamén o ser un clube fundado recentemente e que Ourense tampouco é unha cidade de moito fútbol, pois os medios de comunicación pois non cubrían con totalidade a información do clube. Entón, pois nós tamén queríamos chegar á afección pois esas noticias que igual non saían nos medios de comunicación ou a chegar tamén os xogadores un pouco máis caro que a afección, coñecelos máis e pois tamén divertirnos nós, tamén coñecelos, pasar tempo cos xogadores, co clube, e ao final, como somos afeccionados, todo isto tamén... Claro, así mezclase un pouco a labor de afeccionado, pero tamén un pouco de xornalista, non? O sea, está desaportando ese xornalismo que chegue tamén hasta este clube, hasta Udo. Oye, alguna intención de traballar noutros medios, de que vos fichen, algo por aí teriades? Porque bueno, traballo tedes. Sí. O primeiro, lóxicamente, é a formación. Estamos en eso, nese proceso de formación, nese proceso educativo, primeiro sacar a carreira, os estudos e logo xa pois a seguir traballando. O sea, que xa vos vais adiantando a programación da universidade, ¿no? Sí, un pouquiño partimos con vantaxe. E tedes algún referente? Pois, como comentamos fora de cámaras, o podcast tenías que haber tirado con xente, tamén é un clube con máis masa social e chega máis xente, pero ese podcast tamén é un exemplo para nos a seguir por todo o que fan polo clube, as noticias que sacan, exclusivos e todo iso. E o clube que tal vos está tratando? Está vos dando así información, tedes privilegios aí por detrás, falaron con vos ou pasaron? A ver, a verdade é que sí que é verdade que puxeron nos facilidades, por exemplo, na entrevista con Borja que nos permitiron gravar aquí no Couto, pois a verdade é que estánse portando bastante ben, ainda que bueno, en canto ás exclusivas son algo moderados, tamén é normal que non sei
o seu espazo máis reservado, pois nós estamos a disposición do clube para o que queira ou que necesiten e para axudar estamos. Vos ides tejendo así como unha tela de araña pouco a pouco, non? Algún xogador que se vos achegue, que vos ofrezca entrevistas para despois xa. Bueno, algunha que nos queira de soltar, que saibades así en exclusiva en primicia. Suelto eu, non. Nada, a verdade agora mesmo acaban de anunciar unha renovación. En tema fichaxe está a cousa bastante complicada. Sonan varios xogadores do Bergantiños, tal, pero tampouco hai nada pechado. Non queren soltar. Nah, non nos mollamos. Bueno, non pasa nada. Gárdano pa eles, efectivamente, que teñen que facelo. Así, para ir terminando, que obxectivos vos marcades? Porque imagino que agora, con peche da tempada e empezarán as fichaxes e demais, bueno, vos non parades. Cal é o vosso ritmo, cal é o vosso fluir? Que ven agora pa vos? Sí. Bueno, andamos preparando o tema dos directos, que cada vez está máis preto, buscando tamén os medios que requírense para facer esa actividade. Tamén estamos mirando de encontrar un local para aumentar un podcast, semanal ou eso, bueno, hai que miralo, e sacar algunha cousiña máis oficial de Fondo Vermello. Por eso querían vir ao estudio para bichar a ver que tiñamos máis. Poñe etiquetas cousas, No, e esa era a última pregunta que vos quería facer, porque está moi de moda que haya medios novos que están asentando nas redes sociais e facendo, pues, bueno, directos en Twitch, podcast. Vai haber algún podcast? Se vienen cosas, ahora que todo o mundo está metendo a patita. Hai o vosso web? Sí, a ver, estamos falando con xente, preparando cousas. O importante é que pouco a pouco vayamos medrando, vayamos sacando máis cousas, explanando máis o que é Fondo Vermello para chegar cada vez a máis xente. Tamén isto, como dixemos antes, nos sirve tamén para formación. Entón tamén ao ver que, por exemplo, rematas a carreira, ves que xa tes certa experiencia, pois entrevistando a un, por exemplo, un exxogador de primeira división como é Borja, pois tamén a hora de encontrar traballo, pois pode funcionar. Moi ben, pois así nos quedamos con esta primeira parte, porque agora vou vos facer algunha que outra preguntinha xa máis orientada no clube en sí, para valorar un pouco que nos dedes o vosso punto de vista, pero vamos a movernos por aquí a ver este estadio tamén o comentamos de paso, a ver que tal. Pois bueno, xa sabedes a quen temos na mesa, xa vos imaginades, porque Adri xa nos avanzou un pouquiño o que había pasado con esta entrevista. Pasaron cositas. A ver, o bo... Eu encantada de que así tamén os temos en dúas localizacións distintas, e ademais que, bueno, que vai relacionado cunha das preguntas que lles vou facer co campo, porque que no final non lle collimos o lado bonito. Por fora. Non lle encontraste o lado bonito? É que non se dá a cámara. Te retamos a que lo intentes. Non sei, a ver. Isto non é un insulto nin a Udo nin a afición, nin a Xunta de Galicia neste caso. Igual hai que tamén pensar un pouco na estética de fora que chame a atención, non sei. Pero bueno. Vale. Fixeron o que puideron. Bueno, pero eso, nada, deixámolo aí, vale? un pequeno apunte, pero vámonos centrar. Neste caso, Adri vai facer prácticamente o meu papel, aínda que dende detrás, dende a realización, pero eu voulle deixar a él que guíe un pouquiño a entrevista, que esa era a idea inicial, e eu fago así algún apunte por aí. Así por duplicado a teño que facer, tamén lles din tempo a pensar as respostas, por si querían cambiar alguna, ou si querían meterse en alguna polémica máis, pois pues bueno. Isto é como cando che puñan a recuperación e tú sabías que ibas e que xa sabías as preguntas. Ojalá, porque, ojalá poña o examen porque o profesor cual, repetido, que saque un 10. Pois pues vale. Aquí espero un 10. Fallaches nunha tontería de merda. Aí, tengo que ir a ponerlo bien. Vale, pois aquí estamos. Eu deixo vos entonces o nivel, tendes o listón moi alto. Na, a ver, o primeiro que lles preguntaba eu na entrevista é que opinaban a raíz do que falábamos do estadio. Porque sí que é certo que por fora, bueno, é mellorable. Podían se ter esmerado un poquinho máis que poñer esa malla blanca, pero que opinaban da reforma integral esa que fixeron, así que co céspede por dentro, que opinades? Bueno, pois é complicado, é un tema complicado, pero bueno, sí que é certo que no céspede é un luxo o céspede que hai agora mesmo no Couto, porque está a nivel perfectamente balaído sobre Riazor, pero sí que é certo que a infraestructura pois ten algúns pegos, digamos. Para mí mellor o que había antes, porque tampouco era moi complicado, pero bueno, eu co céspede estou bastante contento, que ao fin e ao cabo é importante. E unha preguntinha así sobre ese fondo detrás da portería blanco que fai tantos memes, que tal se está levando? Como se ve dende o estadio? Miguel. A ver, pois dende o estadio betá, a verdade que máis dunha ocasión escoitáronse moitas risas entre os afeccionados, porque claro, cando
cando os tiros van dentro son de celebración, pero cando van fora deixan algúns sinais, algunhas marcas que, bueno, a verdade é que estéticamente, como xa dixemos, non queda moi ben. Se así sumamos que é facilmente modificable, pois fai que esta reforma pois sexa aínda máis polémica. Vale como maniobra de disuasión cando veñen os contrarios? Afecta máis os dous? Como valorades? Bueno, sí que é verdade que cando foron as reformas saíron imaxes dende a portería na que máis ou menos podría chegar a confundirse co camaia que andaba por detrás. A verdade é que esperemos que para o ano os xogadores xa estén acostumados á existencia desa malla e pois poida servir como distracción para os rivais. E se non, polo menos que quede para os memes. Falando do equipo xa un pouco máis, como valorades a tempada do equipo da Udo? Bueno, pois, como dixen, para min hai tres momentos ou tres etapas de durante a tempada. Unha primeira moi moi boa, que o equipo vencía e convencía. Unha segunda na que era un equipo moi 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 irregular, que deixaba moitísimas dúdas. E logo esa terceira con Borja, que a chegada de Borja, que sí que é certo que deuse un salto de calidade. Bueno, logo se chegou, bueno, chegouse ao playoff, e ali pois era unha lotería, e saiu cruz. Pero bueno, hai que seguir intentando. A veces sale, a veces no. Que despois, bueno, Cris, tú si queres intervir, eu xa me fixe co control do programa claro, absoluto, no, pero por foi favor. Foi o que eu te dixen. Cando queiras preguntarles algo, tes o meu beneplácito. É que non sei se me vou adiantar xa ou non ao que llevas preguntar tú, pero quería vos preguntar un pouquiño que lle pedimos a tempada que ven, que lle pedimos o 24-25, como vemos... Pois a verdade é que o obxectivo marcado debería ser loitar polo ascenso directo, polo primeiro posto que dá ese tan ansiado esperado ascenso a segunda federación, xa por equipo, por afición, por o clube, por xa levar dous intentos fallidos, como din, a terceira ten que ir a vencida. E que opinades no tema da afición? É unha das cousas que máis se destaca sempre do Ourense, que dá igual que gañe que perda, parece que están sempre aí, ten moitísima masa, move moitísima xente. Como se valora eso? Como vedes? Bueno, pois eu o defino como un club especial, porque cando ti tes o poder sobre unha cousa que ti tamén queres, que non é un traballo, eu creo que tes máis implicación nel. Para min aí está a clave. Non sei se é o modelo correcto que hai que seguir sempre, morrer con el, pero creo que nesta categoría vale de sobra, en a seguinte tamén, eso, que coa implicación dos socios, para min é chave para intentar voltar a, polo menos, a unha categoría nacional, digamos. Eu, a raíz do que decías, Cris, que falabas de Ourense, eu quería metervos así un pouco nun berenjenal, polo menos que nos dedes un pouco unha explicación, porque, claro, como ben sabemos, os que están dentro do fútbol ourensán, de verdade, saben un pouco a historia, pero igual hai xente que non entende moi ben porque hai dous clubes grandes en Ourense, que son, pues, bueno, Audo e Ourense. Que pasou aí? Podes dar unha explicación que a xente se entere un pouco de que sucedeu, por que estamos nesta situación, e cal é a orixe do problema, que tamén ten un pouco de rivalidade fuerte? A min encántame que sexas tú o que faga esta pregunta, sabes? Entras tú no debate, vale? Eu métome. Sí. Abrimosmelo. Básicamente, en 2014 desaparece, bueno, para a tristeza de todos, Club Deportivo Ourense, que era basicamente a cúspide da pirámide, digamos. Entón, primeiro todo, que era o equipo Ponte Ourense, que xogaba no barrio da Ponte, cambia o nome escudo para chamarse Ourense Club de Fútbol. Bueno, era a Sociedade Anónima Deportiva, segue sendo. Tamén fala ca Xunta, vamos, xoga tamén no Couto, o sea, os partidos como local. Por outra banda, estaban os xiareiros, digamos, afeccionados do Club Deportivo Ourense, que por conta propia, a través da plataforma que primeiro era SOS Club Deportivo Ourense, crean este clube de accionariado popular, como dicimos, basicamente un socio, un voto, e pouco a pouco, pois a partir de asambleas, recordo no Simeón, na Marco, que onde era a Casa do Chocolate, varios sitios, decidindo o escudo e todas estas situacións. A día de hoxe, como diste, conviven os dous, un na primeira federación, outro na terceira federación. Basicamente, non hai tampouco moito máis que...
eu vou seguir pinchando. Porque me gusta moito sacar aquí os salseos todos. Miguel, tú como valoras tamén un pouco a disputa que hai entre as dúas afeccións? Porque sí que hai bastantes debates, en redes podese ver perfectamente que, bueno, apoyando un ou outro sempre hai bastante pique. Incluso chegando a ser, bueno, disputa de... Ah, tú eres del otro, ni me fales. O pique normal, ademais son dous equipos da mesma cidade que xogan no mesmo campo, o pique prácticamente inevitable. Pero a realidade é que un está na primeira federación, outro está na terceira federación, agora mesmo, pois, aínda que hai poucos anos estábamos a xogar contra eles, pois a realidade agora mesmo é a que eu creo que debemos centrarnos en nós, en comezar a planificar a seguinte temporada, facer un proxecto tamén para poder chegar, como fixeron eles, que están facendo un moi bo traballo, a primeira federación, e, por que non, tamén soñar con chegar onde chegaron eles. O que si se ve, eso sen dúbida, é que a afección non falta, para ningún dos dous, efectivamente, pero credes que pode ser un pouco un problemiña que divida, bueno, os dous clubes que se dividan, que faga esa división entre a xente? A ver, a realidade é que agora mesmo, pois, fruto, como dicimos antes, de que a Unión Deportiva Ourense é a refundación do extinto Club Deportivo Ourense, pois a verdade é que nun principio os afeccionados antigos, pois, decidiron, por parte dese arraigo, desa esperanza que tiñan de volver a ter un clube como a Club Deportivo Ourense, pois a meirande parte dos afeccionados e que seguiron con a Unión Deportivo Ourense. E ao fin e ao cabo, naquela época, o Ponte Ourense non deixaba de ser un equipo do barrio da Ponte. Entón, pois, sí que é verdade que nos últimos anos o proxecto do Ourense Clube de Fútbol está a medrar moito, claro, iso fai que moitos afeccionados cada vez máis empecen a seguir ese proxecto. De todas formas, e sen dúbida, Udo sigue crecendo, cada vez máis rapaciños pequenos se van anotando, van a ver os partidos, ¿no? O sea, parece que seguides mantendo, pues, unha base, se pode ver que o clube crece e ten ese interese por parte da xente. Sí, a nivel masa social é o mellor, o sea, bueno, o mellor no, o que máis ten da provincia, o sea, é un dato, tampouco hai que mollarse moito. O que, como diste, cada vez hai máis rapaces novos, eu veo moitísimos rapaces da base que van ao campo por disfrute propio, non porque, bueno, eu teño que ir a ver, prefiro quedarme en casa xogando a Play. Non, eles van porque disfrutan, pasan ben, están con seus amigos. Cando perdemos van máis fastidiados para casa, pero bueno. Eu a verdade é que aí estou moi contento porque veo que hai unha semente de canteira, que se lle dice, e a verdade ilusiona, porque ver unhas bancadas ateigadas de rapaces de 12, 8, 7, 15, 16, sabes? Pois son cosas que dices, aquí hai futuro. Pero bueno, como diste, hai que seguir traballando e intentar todavía crecer máis, porque eu creo que en unha cidade de 100.000 habitantes pode ter máis que 1.800 socios. Se traballa, eu creo que poden chegar. Sí, ao final xa non se trata de roubar de uns a outros, sino, bueno, realmente crear esa masa social, atraer a xente, que, bueno, é parte tamén do traballo que facedes vos, non? Que amosar a xente o que hai, o clube, que si, pues, unha entrevista, as fichaxes, que crezca ese interese, non? Sí. Eu recordo cando empecéi, fai dous anos, íbamos dous amigos ao campo. Agora vamos 10. O sea, eu teño unha frase que é: se vas unha vez, faste de Ourense. O sea, pareceme imposible. De verdade, digo, se eres de Ourense e vas ali unha vez, acabas enganchándote o que hai. Porque ambiente de fútbol, como que ves pola tele, lóxicamente non é o mesmo que o Real Madrid ou Barcelona, todas estas cousas, pero é ambiente de fútbol, para mí é especial, non podría definirlo. Ao final tamén, nas redes sociais, a hora de empezar a seguir un clube son moi importantes. Por exemplo, as imaxes dos recibimentos en partidos como da Lomba ou en Barreiro hai unhas poucas semanas, pois ao final créase ese run-run de curiosidade por estar ali, vivilo, entón así pouco a pouco vamos metendo máis xente no clube, facendo socios, cada vez que máis xente se xunta, e así é o efecto dominó. Maravilla, Cris. Xa sabemos, nos a ir ali unha vez e a facernos socios, ¿no? Como me dices tú sempre, que me invitas a todas as... Claro, pues ahora invito teo a ti. Que locura esto, ¿eh? Pero este último programa de tempada está sendo un descontrol xa. Pero eu vou encantada. Ademais, tú invitasme a ir de público, a ir unha grada, velos, animalos...
non teño queixa. Eu a vos sempre vos invito a que vayades suar a camiseta. Tamén é verdade, eu sou máis benevolente, Iván, ¿no? Moito teño, máis. Teño moito que traballar todavía aí. Un poquinho. Xa te apuntaches a escalada? Non, aínda non, pero teño moitas ganas de ir. De verdade, E agora, para rematar o que tiñamos preparado, bueno, eu preparelles un xogo, así moi estilo redes sociais, como nos gusta, así. Isto para grabámoslo despois. Sí. En móvil, claro. Ah, grabámoslo en móvil. Ah, vale. Pues como manda usted, señor director. No, esto lo voy a cortar. Ya lo sé, pero estoy pasando todo tranquilo. Vale. No me queda otra. Entonces, sí. Seguimos. Pues, por la miña parte, ya está todo listo. Ya recuperé yo trabajado. Ya fixen por dos. Voy a cobrar lo mismo, no pasa nada. Bueno, a ver. No sé, y nos captamos a mensaje, ¿vale? Yo dejo aquí anotado. Pero bueno, queda bien también así un poco de... Está muy vivo, así que no estadio, ahora traigo está muy aquí. Chulo, realmente, claro. Trouxéchelos aquí, yo también pude falar con ellos, también nos pude conocer, que no era lo mismo solo que, claro. Que si solo vexo. Pero bueno, agradecerles de todas formas que, bueno... Pese aos erros de Cosmicros que se acercaran aquí igualmente a gravar esta segunda parte, agradecemos volo moito porque, bueno, facedes unha labor que está moi chula, que espero que siga crecendo e que vos vaya moi, moi ben. Moitísimas gracias por estar hoxe aquí. Moitas gracias a vos por esta entrevista. Exactamente, por a oportunidade de seguir visibilizando un pouco que temos nesta cidade, que creo que é moi bonito e hai que seguir loitando por él. Pois quedámonos con eso. Moitísimas gracias por Chris, estar aquí. Chris, perdón. Unha cousa, tesme en cámara. Dios, sí. Espera. É que nos olvidamos dunha cousa moi importante. De Non sabes o que pasa por aquí. Mira, sí, mira. Sí. Toma ya. Me digo encántame. Encántame. É que de feito eu botei así un olliño que por sorte temos aí a Iván, que cando eu non digo as cousas, porque eu non dixen nada de Open Host, non lle agradecín todo o apoio que sempre nos están prestando, que sen eles non sería posible pois esta primeira tempada. E por sorte eso, eu fixeime que Iván si que vai deixando por aí. Ah, Adri, perdón. É todo Adri. La mente que está detrás, vale. El demiurgo de Hermione. Que eu penso que non sei como faz, como é posible que estés aquí entrevistando, expoñendo. Eu tampouco. Non sei. É que me deixas moi mal, chico. Bueno, moitísimas gracias por estar aí. Que pasedes un verán xenial, que fagades un pouquiño de deporte, pa ver se en setembro non coñemos maniotas todos ou volver. Pasade o xenial e moitísimas gracias por todo.